Eso nada ten que ver coa actividade da mina, onde aí sí que a Consellería de Medio Ambiente ten que dar autorización ambiental correspondente e non temos o proxecto en riba da mesa. Por lo tanto, si se comenzou algún tipo de traballo, ten que ser un traballo que este relacionado co punto de vertido e coa depuradora. En todo caso, fanse inspeccións continuas por parte da Xunta de Galicia e, en este caso, a quen lle compete, que é o Departamento de Augas de Galicia. Por esta razón pediu tranquilidade, xa que a Xunta non permitirá en ningún caso unha actuación que ameace ou prexudique o futuro da ría. Máxima tranquilidade, cando digo máxima tranquilidade, que aquí están os departamentos, está Augas de Galicia, pero que está tamén a Consellería de Medio Ambiente, que en ningún caso pode permitir ningún tipo de actuación que poña en peligro, en risco, calquera actividade, ben sexa en mar ou ben sexa en terra.